os ilusionados? Bueno, pois o Xiño parece que xa está para este fin de semana, xa podemos contar con el. Primo, pois hoxe vai a facer parte do adestramento co grupo. Todo o traballo que fixo ao largo da semana, xa de maior intensidade, pois foi moi ben, e hoxe, pois, xa che digo, vai entrar agora co grupo na primeira parte do adestramento, xa con balón, e a ver que sensacións ten o terminar o adestramento. Para o domingo non creo que o teñamos disponible, pero bueno, sí que para a semana que ven, si todo vai como temos previsto, pois xa estaría. Bueno, o último en chegar, Guincho, estaría para xogar ou...? Bueno, hai que velo. Vai a facer o adestramento de hoxe, mañán a mañán, e evidentemente, pois bueno, con tan pouquiños días de adestramento e tendo un partido planificado e traballado para escasos 2 días, pois tendo xente, porque recuperamos outra vez a Josiño e demais, pois vamos a valoralo ben, se é pronto ou se decidimos que xa vaya, pero bueno, o lógico sería que fixera a semana completa que ven e a partir de aí pois xa contar con el de verdade. Bueno, que crees un pouco que vos pode aportar o equipo? Bueno, pois eu creo que o xogador, a parte da experiencia que ten, a parte da súa, a pesar da súa corta idade, pois é un perfil que perderamos nestes 2 últimos meses ca lesión de Josiño. Creo que é un perfil idéntico, moi parecido a José, que se poden complementar perfectamente, incluso pois xogar xuntos, máis alá do que a xente poda opinar de que un se vai a pisar a mangueira ou outro, como vulgarmente se di. Nós, tal e como xogamos e tal e como vemos o tipo de xogo que facemos, e sobre todo na casa, vemos un auténtico filón tendo eses 2 xogadores xogando a vez. Evidentemente, o que che dicía antes, vai a levar tempo, non podemos pensar en ese escenario a moi corto período de plazo, pero sí que o temos moi factible, e sobre todo pois que nos vai a dar máis variantes tanto a nivel táctico como máis variantes a nivel individual, porque agora mesmo sí que temos posibilidades de cambiar a outros xogadores ou a él mismo, por fora, por dentro, incluso cambiar o debuxo, o sistema, volver outra vez a línea de 3, que en algún partido este ano utilizamos, e o ano pasado traballamos e utilizamos moito. Creo que nos enriquece en todos os sentidos. Das a plantilla por cerrar, entonces? Eso é o que transmite o club. Xa o falábamos antes de facer esta fichaxe, que os cartos eran os que eran. Neste caso foi home por home, foixe Rodri, viu Javi, e a partir de aí pois temos que dar por finalizada a plantilla, tanto en efectivos como a nivel económico. Precisamente este ano, a principio de temporada, falabas de que económicamente o presuposto iba a ser máis baixo que o ano pasado. Non sei se pensas desde dentro, pero curiosamente, posiblemente por nomes, estamos unha plantilla mellor que o ano pasado. Sí, eso levamos falando desde o principio de tempada. Ao final hai que preguntarlles a eles, pero si miramos atrás, o Santas, Baleato, Primo e demais, pois son xogadores que ao final pudemos acceder a eles polo que o equipo e o club demostrou nas tempadas anteriores. Idea de xogo, capacidade en canto a infraestructuras, terreo de xogo e demais, pero sobre todo, pois así tamén o transmiten eles, e a oportunidade de estar nun sitio no que queren crecer como futbolistas, facer un tipo de xogo distinto ao mellor que facían noutros equipos, e creo que se están adaptando perfectamente. E ao final os xogadores que teñen máis experiencia, que xa estuveron en distintos equipos, non prima tanto o tema económico, como mellor ten que esforzarse outros clubes ou gastar máis outros clubes, e si prima máis todas estas cousas que falamos. Pero agora toca Somozas este fin de semana. Non sei se é un tipo moi distinto desde que cambiou o de entrenador. Non é que sea moi distinto, o que si sempre cando hai cambio de adestrador é unha semana complicada para os equipos que compiten contra
contra equipos nesta situación, non? O Somozas viña dunha racha moi mala ata hai 2 semanas, foi quen de volver outra vez a conseguir, bueno, pues nas 2 últimas jornadas de 6 puntos fixo 4, empatou na casa contra o Arenteiro cun home menos, e demais os 2 partidos en circunstancias iguales, contra o Arenteiro, que era aquel partido aviado do día do temporal, pois xogaron entre semana e empataron 2-2 quedando cun home menos no minuto 10. A semana pasada van o sempre difícil campo do Silva e son capaces de ganar 2-3 tamén cun home menos desde o minuto 15 ou 20 da primeira parte. E iso, queiras que non, pois sempre sube a moral. E ainda por riba, pois, bueno, cambio de adestrador. Eu entendo que o adestrador novo, pois, ainda por riba é de fora de Galicia. Esta semana, pois, tería a súa primeira toma de contacto co plantel, e a partir de aí, pois, creo que non tocará demasiado o que a outra xente que estuvo estas semanas pois fixo. Pero si é certo que sempre é un estímulo para os xogadores, o que veña un adestrador novo. Os que estaban xogando van a apretar para seguir facendo, e os que non xogaban pois van a querer agradar. Por lo tanto, esperamos un partido moi complicado, e se cabe incluso máis complicado que outros rivales. Sin moitas referencias no rival. Bueno, referencias temos porque ao final llevemos os partidos. En este caso, pois, normalmente o que solemos facer, xa de por si ao largo do ano, centrámonos moito no noso xogo, e o que nos queremos facer, vayamos onde vayamos, independentemente do rival que teñamos diante, pero si é certo que neste tipo de semanas, ou cando tes este tipo de partidos no que hai ese cambio, o que che sirve conocer o equipo rival dos anteriores partidos é máis que nada a nivel individual, pois xogadores que poden ter que chamen a atención, e que o mellor pois que fagan algunha serie de cousas que haya que ter en conta. En canto a Compostela, buscar unha solución á ausencia de Jimmy tamén. Bueno, a ausencia de Jimmy non nos preocupa, no sentido de que evidentemente sempre queremos ter a todos os efectivos, non? Igual que estas semanas atrás Primo, Josiño e demais, eu quero ter a todo o mundo para a partir de aí pois facer convocatorias e poder facer cantos máis planes de partido mellor, porque nunca sabes o que vai a pasar, pero neste caso a baixa de Jimmy vai a estar perfectamente cuberta. Xa houve outros partidos nos que non xogou, e temos, tanto a nivel individual como a nivel colectivo, temos solucións suficientes para esa baixa. Somozas é unha cosa que te preocupa especialmente de algún jugador? Más que jugadores, bueno, yo creo que tienen un jugador por línea, en este caso, pues delante atrás Eloy, un jugador que el año pasado estaba en Payo Saco, con un delantero con mucha envergadura, y al ser un campo pequeño ellos tienden mucho a hacer centro lateral, y es un jugador que va muy bien de cabeza y aprovecha muy bien, está muy bien posicionado dentro del área. Después en el mediocampo tienen a Juan Martínez y a Juanito, que son un poco los dos que le mueven el juego, y los que sobre todo pues pasa la pelota por ellos cuando quieren transitar, porque es un equipo que cuando roba la pelota es muy vertical. Y después, en este caso, un jugador que hay que tener muy en cuenta, y en este caso, pues este fin de semana contra nosotros no está porque está expulsado de la semana pasada, por lo cual pues hasta dentro de lo que cabe pues nos beneficia, que es Uzal, jugador selección gallega, con Miki, con Brais y con Samu y Josiño, jugador de muchísimo nivel, que este fin de semana pues no va a estar, y puede que nos ayude eso, porque en su campo es un auténtico, bueno, además de uno de los capitanes, es uno de los jugadores insignia del equipo, y el que dentro del campo les da